Hai quen di que todo o que nos acontece está sinalado de antemán, que andamos por caminos mallados, cada quen vai polo seu, queira que non, coma se o levase un anxo ou unha meiga. Eu non creo tal cousa. Un día falei desto con Lelo. Estabamos arrimados á orella da ponte mirando para o río. Os musiricos rebulían na tona da auga. "E logo as cousas non pasan porque teñen que pasar?", díxome. Aledeime de que Lelo cavilase. A xente que non fai traballar o miolo deberíase anagar e ir polo monte enriba de catro patas. As máis delas podemos gobernalas e acontecerán segundo nós queiramos, díxenlle. Depende de min, poño por caso, que me chimpe ou non por agora mesmo da ponte abaixo. Lelo sorriu, dándome a razón. Vin parar a casa do landeiro, porque quixen. Certo é que algo empurroume, Manolito. É a pedra que lle guindei. E meus pais, pero na derradeira naceu de min a idea de fuxir, e trouxéronme as miñas pernas. Noutrora, daríame vergoña andar a servir. Hoxe non. Se ben se pensa, todos somos criados. Todos menos os que son amos. Hai xente de dúas castas, a que manda e a que é mandada. Levo aquí tan pouco tempo e cantas cousas novas. O landeiro merca e vende gando, é home forte, traballador, e polo mismo gústalle que os demais traballen. Anda de feira en feira, berra pa falar con un como se estuvese entre cusos. Pero non é ruín. Ás veces ata conta algunha chuscada e cando se rí, asésalle desde a boca un dente dourado. Ten 47 anos. Diz que estudiou para cura en Santiago e interrumpiu os latíns para casar. Dalí a 4 meses morreulle a muller. E algunhas vellas santiloiras rosman que foi un castigo do Señor. Sabe que se me dá por ler e traeme libros. Teño xa 18. Algúns non os entendo ben. O mellor de todos, xa repasei catro veces, é o das Memorias. O que fala nel ven ser un capitán, chamado Smith, que conta todo o que lle pasou na guerra. Ata soñei con el, e paréceme que se topase no camiño, falaríalle. Tamén soño con Pachín, e con Lelo, e ata con Eladio. Entre a Flora e máis eu, facemos case todo o traballo de fora. Na ceifa veñen xornaleiros, eu só outro.